José Antonio Dono, alcalde da Estrada, non asistirá mañá ao acto inaugural da Feira da Semana Verde, tras coñecer a invitación feita dende a organización a un grupo de fabricantes portugueses do moble. O alcalde manifestou que esta decisión, que non pretende crear controversias con ninguén, responde ao feito de que o Concello da Estrada e o seu alcalde non poden apoiar un evento que supón unha clara e desleal competencia á Feira do Moble da Estrada. Bueno, pois nosa convocatoria valorámola como positiva, xa que lóxicamente pois tivo incidencia na maioría dos centros, tanto no que son os centros de ensino como os que pertencen á administración, así como, bueno, pois no que son os servizos de saúde, no que é da zona da Estrada de Godeza, co cal valorámola como positiva, sí. Segundo explicou, a Festa dos Peregrinos supón a recuperación histórica dos antigos certames escolares que se realizaban na Carballeira. Entre os participantes na festa terá un lugar principal o pregoeiro desta edición, o escritor Xosé Neira Vilas, que xa participou nas xornadas literarias do centro que tiveron lugar hai poucas semanas. Durante a romaría, O alcalde da Estrada, José Antonio Dono, asistiu en representación do Concello un convenio coa Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia para a participación nas labores de prevención e defensa contra incendios forestais mediante a actuación de 2 vehículos motobomba. Isto supón unha novidade respecto ao ano 2009, no cal se estableceu o convenio de actuación para só un vehículo. En 2010 o convenio afectará tamén ao camión nodriza, co que contará o Concello. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.